Hola, son Jonathan Dunn, director da editorial Small Stations Press. Levo traballando co galego 35 anos. Traducín libros de Manuel Rivas para Penguin Random House. Editei e traducín unha antoloxía da literatura galega. Coordino un web dedicado á escrita galega contemporánea, Portico of Galician Literature, pero sobre todo dirixo esta editorial que fixo todos estes libros de literatura galega en inglés. Cando empecé a traballar, había soamente 25 títulos galegos en inglés. É un número ben pequeno. Agora son 150, e destes 150, 89 son o resultado do meu traballo coa miña editorial. E para parte deses libros dependemos das axudas para o libro galego que ofrece a Xunta de Galicia. Solicitamos estas axudas, facemos as traduccións, sacamos os libros e despois xustificamos as axudas e, se todo está ben, pagan a segunda anualidade e o proxecto está completado. Este ano baixaron moitísimo as axudas. Están ofrecendo 500 euros para traducir un clásico da literatura galega dos arquivos do Trasno, que aínda non saiu en inglés o libro enteiro. 1.000 euros para traducir unha novela A noite do oso de Abel Tomé, un autor que me encanta. Unhas axudas tremendamente baixas, moi por debaixo da tarifa recomendada pola nosa Asociación de Traductores do Reino Unido e moi por debaixo do nivel no que un pode vivir. Entón protestei esta decisión, estas axudas tan baixas. E dixéronme que calculara mal a extensión dos libros, eu utilizara para o número de páxinas da edición galega do libro, segundo o web da editorial galega que o edita. Pareceme lóxico. Dixéronme dende o Servizo do Libro da Xunta de Galicia que calculara mal. Por tanto, a tarifa máxima este ano eran 25 euros a páxina. Por tanto, cortaron esa tarifa a 12 euros con 50. E despois aplicaron a puntuación que a solicitude recibira, porque as solicitudes non reciben unha porcentaxe do 100%, senón que reciben unha puntuación máis baixa. Entón, estes libros saen con tarifas de 10 euros, cando en realidade a tarifa recomendada pola nosa asociación no Reino Unido son 34, como a calculo eu. E despois, unha semana despois, referíronme á intervención xeral da Xunta de Galicia para unha auditoría que dura
un ano no que teño que dar moitísimos documentos, todos os documentos que me piden, para as dúas convocatorias anteriores dos anos 23 e 24. Proxectos que xa foron completados e xa foron xustificados e xa foron aprobados porque as segundas anualidades foron pagadas. Entón, síntome nunha posición moi difícil, porque xa me quitaron as axudas deste ano. Non podo seguir editando literatura galega en inglés e creo que fixen un gran labor, con moito amor, con moita atención, con moito agarimo, con moito coidado. Creo que as traduccións e tamén os deseños son de primeira calidade. Libros que están distribuídos en todo o mercado anglosaxón. Temos que deixalo por estas axudas tan baixas e agora coa ameaza de ter que devolver as axudas que recibimos nas dúas convocatorias anteriores, estou nunha posición moi vulnerable, moi seria. E eu estou só. Eu fago isto só, sen salario, soamente co meu compromiso que levo coa cultura galega 35 anos. E non sei se podo sobrevivir como persoa, porque é unha ameaza tan real e tan grande. E eu son unha pequena empresa que non conta cos recursos da Xunta de Galicia, que poden dicir que non cumpro cos requisitos e, por tanto, debo devolver as axudas e, posiblemente, pagar sancións. Isto non é exportar unha cultura, non é axudar as persoas con moita experiencia como a min, que saben o que están facendo. Isto é dificultar, isto é obstaculizar, e isto é facer imposible a miña tarefa. Nos sacamos, podedes ver, as primeiras edicións completas en inglés dos poemarios Cantares Gallegos e Follas Novas. Non saíran completas en inglés ata que os editei coa miña editorial en traducción de Erin Moore. Podedes ver. Aquí está. E sacamos moitos outros libros clásicos, contemporáneos, de literatura juvenil que me encanta. Esta é a Antoloxía da Literatura Galega que fixen e outros proxectos. Pido o vosso apoio moral porque acabo de perder a miña muller despois dunha longa e dorosa enfermidade e non sei se teño a forza para resistir este ataque que parece que queren que as axudas para o libro galego, que realmente son o portal para que a cultura galega se achegue ao mundo e a cultura do resto do mundo se achegue a Galicia, caian en desuso por seren tan baixas
que xa non se poden utilizar. E eu non creo que fixen nada malo. Non creo que fixese nada malo. Creo que fixen algo bo e necesario para a cultura galega. Se esta oferta existe, é grazas ao traballo que fixen todos estes anos con outros trautores como John Rutherford, Kathleen March, Caris Evans e un longo etcétera. Estamos vivindo momentos difíciles, creo, no mundo. Parece que as nosas vidas están sendo un pouco tomadas, xa non son nosas. Tento seguir sendo unha ponte entre as culturas do mundo, entre a cultura galega e o mundo anglosaxón. Pero este é un ataque por parte da Xunta de Galicia que non podo sobrevivir.